A veciñanza do Salnés non cesa na súa implicación por axudar ao pobo ucraíno. Unha iniciativa cidadá levou á creación de Galucrania, unha plataforma que cumpre cos permisos para poder enviar material de primeira necesidade ao país ucraíno e a súa vez traer refuxiados. Pois esta iniciativa surde para dar unha institucionalidade, conformar unha plataforma que permita facer estas viaxes de entrega de alimentos e ao mesmo tempo de recollida das persoas que estén ali que queran buscar unha acollida aquí en Galicia. Ademais da iniciativa cidadá, participan tamén empresas como Fundiciones Rei e Autocares Avalo. Esta colaboración permite que os materiais cheguen a Polonia e entregarlos ao exército ucraíno para que chegue a todo o país. O que faremos é ao chegar ali, estamos en contacto tamén con moitísimas persoas ali xa en Varsovia a través de ucranianos que xa viven aquí. Estes ucranianos poñense en contacto con os que están alá e, estamos facendo un enlace entre as persoas que aquí acollen e as que están ali. O bus vai cargado con materiais de primeira necesidade como roupa, alimentos ou medicamentos. Que levan material sanitario de primeira necesidade, de higiene e alimentos, moito quedará ali, outro virá un pouco de volta con eles para darlle manutención no camino e que estean o máis cómodos posibles. Ademais, o autobús regresará con máis de 50 refuxiados que serán acollidos en vivendas de toda Galicia. As familias que aquí que xa estamos todos en contacto, temos un grupo e xa saben que veñen o día 15 e virán o día que cheguen aquí o autobús e acollerán cada seu a súa familia, a muller con nenos ou familiares en extensivo. E despois se seguirá todos os cauces que se están a sacar, toda a normativa legal para regularizar toda a súa situación. A avalancha de doazóns e de interesados en axudar as familias ucraínas levará a Galucrania a abrir un número de conta para poder enviar máis autobuses nas vindeiras datas. A plataforma ampliará a información nas vindeiras datas.